Saudos, ¿cómo están? As investigacións centrábanse no entorno máis próximo de Asunta Basterra e a súa nai foi hoxe detida pola súa suposta relación ca morte da menor de 12 anos. Charo Porto foi arrestada pola Garda Civil nada máis rematar o acto de incineración dos restos da cativa no tanatorio de Boisaca e trasladada despois á Comandancia da Benemérita na Coruña. Ao parecer, hai dous motivos fundamentais para deter e acusar de homicidio a Charo Porto, as incongruencias nas que a muller incurriu nas súas declaracións e as imaxes dunha cámara de seguridade do ensanche nas que a pequena Asunta aparecía na compañía da súa nai. Despois de revisadas as imaxes das cámaras de seguridade das rúas República Arxentina e Doutor Teixeiro, comprobouse que nunha das grabacións aparecían Charo Porto e a pequena Asunta Basterra no interior dun coche e a unha hora na que, segundo a versión da nai, a cativa xa desaparecera. Esa e outras incongruencias motivaron o arresto de Charo Porto, nada máis rematar o acto de incineración dos restos da rapaza no tanatorio de Boisaca. A muller, abogada de profesión, foi trasladada á Comandancia da Garda Civil da Coruña en torno ás 2 desta tarde, a lipo de permanecer ata 48 horas. Se considera que hai unha causa xustificada, ese prazo podería ampliarse ata 72 horas. Charo Porto podería comparecer despois ante o xuiz encargado do caso, José Antonio Vázquez Taín. O seu arresto tivo lugar horas despois de coñecerse que a muller lle contara aos investigadores que no pasado mes de xullo sorprendera a un home no seu domicilio intentando asfixiar a Asunta. Segundo asegurou, non denunciou eses feitos para non lle causar un trauma pequena e que non tivera que ir declarar e limitouse a contarlo a unha veciña. Mentre os investigadores están á espera de recibir os resultados das probas toxicolóxicas practicadas durante a autopsia para coñecerse a Asunta puido ser sedada antes de ser asfixiada. Tamén se trata de averiguar onde se cometeu o homicidio, unha vez descartado que a rapaza morrera no lugar no que foi atopado o corpo na parroquia teense de Cacheiras. Como dicíamos, os restos mortais da Asunta Basterra foron incinerados este mediodía no tanatorio de Boisaca na máis estrita intimidade. Dentro duns minutos, ás 8:30 da tarde, está previsto que comece na igrexa de San Fernando, no ensanche, un funeral en memoria da pequena. Pouco antes de coñecerse a detención de Charo Porto, o alcalde de Santiago amosaba súas condolencias a familiares e amigos de Asunta pola súa tráxica perda. Ángel Currás, que negou ter datos sobre a investigación, confirmaba a súa asistencia ao funeral desta tarde para dixo acompañar os achegados da pequena. Eu desexo que canto antes, desde logo, se encontre o responsable ou responsables desta traxedia, desde logo que tamén o peso da lei que caiga sobre eles. Non hai previsto nada, precisamente eu estuve no día de ontes ca familia no tanatorio, estarei hoxe no funeral que vai a ter lugar en San Fernando ás 8:30 da tarde. Creo que o momento este para acompañar precisamente a familia, un momento tan difícil e tan duro, desde logo que desde o Concello pedimos que canto antes se esclarezca. E hoxe, cando se cumpren 2 meses do accidente ferroviario de Angrois, o xuíz Luis Aláez emitiu un auto no que chama a declarar en calidade de imputados os 3 últimos presidentes de Adif. Ademais, o magistrado chama tamén a declarar a outros 19 cargos ou excargos do administrador de infraestructuras ferroviarias pola súa suposta responsabilidade no sinistro. O actual presidente de Adif, Gonzalo Ferré, terá que declarar o 10 de outubro ás 10 da mañá, mentres que os seus antecesores comparecerán o 11 de decembro. Tras coñecerse ese auto, Adif lembrou que xa ten presentado un recurso contra o auto no que Luis Aláez solicitaba identificar as persoas que ocuparon diversos cargos de responsabilidade na entidade, porque entende que o xuíz lles atribúe unha especie de capacidade visionaria para adivinar un comportamento imprudente como que, insiste Adif, provocou a traxedia de Angrois. Cambiamos de asunto. Un día despois do último incendio en Compostela, o BNG deu conta hoxe da iniciativa que vai levar o próximo pleno para pedirlle ao Concello e á Xunta que adopten medidas destinadas á prevención dos lumes e á reparación dos danos que causan. Os nacionalistas entenden que, aínda que a maioría dos incendios forestais son provocados, as administracións poden poñer da súa parte para evitar males maiores. Que a Xunta poña en marcha unha nova política agroforestal que contribúa a evitar os incendios e que o Concello execute os labores de prevención que lle corresponden e se encargue da reparación dos danos causados polo lume. É o obxectivo da moción que o BNG vai levar ao próximo pleno, despois dos incendios que nas últimas semanas lle afectaron a Compostela.
A concelleira nacionalista Elvira Cienfuegos recoñece que a maioría dos lumes son provocados, pero lembra que os concellos están obrigados a contar cun plan de prevención que inclúe a limpeza das vías forestais. No caso de Santiago, asegura Edil, eses traballos fixéronse con atraso. Os concellos están obrigados a contar con plans de prevención e extinción, a revisar anualmente, que deben ser aprobados pola xefatura do Distrito Forestal, en especial concellos como o de Santiago, que están incluídos nas zonas de alto risco de incendios. Non obstante, pese a anunciar no mes de maio diferentes actuacións e que o 30 de xuño é a data límite para a xestión da biomasa, foi o 16 de setembro, despois de ter habido un incendio de varias decenas de hectáreas, cando se adxudicaron os traballos de limpeza da biomasa das vías forestais, despois dun verán que todos sabemos especialmente seco. Ademais, a concelleira asegura que hai parcelas de propiedade municipal que están sen limpar, como a Selva Negra ou parte do Monte Pedroso. Cienfuegos abogou tamén por unha nova política que garanta a función social, económica e ecolóxica do monte. A Edil lembrou que Santiago conta con 11.000 hectáreas de superficie forestal, máis da metade da súa superficie total. E o Concello contará con 600.000 euros máis para investimentos que se executarán entre este ano e o que ven. A partida procede do remanente positivo das contas de 2012, que se achegaba aos 2 millóns de euros. A maioría desa cifra serviu para deixar pagadas todas as facturas pendentes de anos anteriores. A Comisión de Facenda xa decidiu a que se vai destinar o remanente positivo das contas de 2012, que ascendía a 1,9 millóns de euros. Segundo confirmou hoxe a concelleira do ramo tras a Comisión de Facenda, a partida máis importante de algo máis de 1,2 millóns de euros servirá para liquidar todas as facturas pendentes. Ha sido aprobado un crédito extraordinario por cerca de 1 millón de euros, de los cuales 1.200.000 euros aproximadamente van destinados a pagar facturas de años anteriores, según el informe de la liquidación. Si bien se han añadido unas facturas más que, por el tránsito normal de la contabilidad, eran de los meses de noviembre y diciembre y aún no estaban incluidas en este listado, pero bueno, el interventor ha considerado que estas facturas pueden ir también a aprobación a través del remanente positivo y, en total, al final, la cifra asciende aproximadamente a 1.200.000 euros. Os 620.000 euros restantes irán para investimentos na cidade, algo que o goberno local tildou de fito histórico. Desa cifra, 560.000 euros serán para a redacción de proxectos que se executarán o ano que ven. Se han creado unha serie de partidas. Unha delas é unha partida de 560.000 euros que tiene como título redacción de proxectos. Isto é algo moi importante. Se van a redactar todos os proxectos que se van a converter con o presupuesto del 2014. É dicir, que cando este o presupuesto del 2014 en vigor, e esperamos que sea a principios de ano, se poda ya pasar á ejecución directamente e non á redacción destes proxectos. A outra parte será para a execución de actuacións xa proxectadas como a cuarta fase das obras do ensanche. Ademais, está previsto acometer melloras na mobilidade do casco histórico ca instalación de pasamáns en escaleiras da Méndoa por valor de 15.000 euros. Doutra banda, investiránse 23.000 euros no arranxo dos arredores da ludoteca de Fontiñas e outros 30.000 en obras do medio rural. O mellor das tendas de Santiago reunido nun único espazo é o que nos propón a xornada Estrea Estilo, que se vai celebrar o 19 de outubro no Hotel Araguanei. 15 habitacións e 2 salóns do establecemento estarán disponibles para que os pequenos comercios da cidade amosen e vendan os seus produtos nun día no que os clientes tamén desfrutarán de música en directo, sesións de maquillaxe ou manicura ou asesoramento de personal shoppers. A iniciativa promovida polo Concello está organizada pola empresa Corre Beidile. Fronte a crise, imaxinación. Con esa máxima, o Concello pon en marcha a través da empresa Corre Beidile unha novidosa campaña de dinamización comercial. Trátase de Estrea Estilo, unha xornada que se vai desenvolver o sábado 19 de outubro no Hotel Araguanei. En 15 habitacións e 2 salóns do establecemento, preto dun cento de tendas da cidade, poderán amosar e vender os seus produtos dun xeito do máis orixinal.
El circuito en el hotel podrá comenzar con la visita de las 15 habitaciones, que serán compartidas cada una de las habitaciones por dos comercios pertenecientes a los sectores de moda comercio y moda calzado. Después el circuito podrá seguir por los dos salones del hotel, que estarán en la planta baja. En uno de los salones se situarán los establecimientos de moda complementos y también de productos gourmet, productos delicatessen, y en ese mismo espacio, pues a lo largo de toda la jornada, se amenizará el ambiente intentando que sea una jornada pues lúdica, festiva y optimista. Por cada compra, os clientes recibirán un vale para un servicio de maquillaje, manicura o asesoramiento de un personal shopper. También habrá música en directo, degustaciones gastronómicas, espacio de gardería y ludoteca. Trátase de que sexa una jornada festiva. Poco hace una jornada festiva, incitando a la compra con también precios especiales por parte de las tiendas que quieran realizar ofertas. Así que bueno, se trata de incentivar, como os decía, un poco el consumo en la época en la que arrancamos ya la temporada de invierno. O concello destinará 14.000 euros a esta xornada. As tendas que desexen participar poden inscribirse dende hoxe ata o 7 de outubro. A xornada está pensada para tendas de textil, calzado, complementos e produtos delicatessen. E hoxe o alcalde, como responsable do Departamento de Cultura, daba a coñecer o programa didáctico dirixido a escolares que cada ano organiza o concello. Rapaces da cidade, dende os 3 e ata os 17 anos, poderán complementar a súa formación con música, teatro, danza, maxia ou títeres. Serán ata 42 propostas diferentes. A programación cultural non estaría completa sen un apartado importante para os máis pequenos. Un ano máis, o Concello porá en marcha un programa didáctico que incluirá música, teatro, maxia, danza e títeres como formación complementaria para os rapaces dende os 3 ata os 17 anos. Hemos querido estruturar un programa completo con nada menos que 107 funciones que agrupan 42 propuestas diferentes. Propuestas diferentes en el ámbito de la música, en el ámbito del teatro, en el ámbito de la danza, títeres, magia. En fin, que paralelamente, como decía, a una enseñanza reglada en los centros educativos de Santiago, tengamos una actividad educativa complementaria. O Concello utilizará todos os seus recursos para enriquecer este programa, como a Real Filarmonía, a Banda Municipal de Música ou a Escola Municipal de Música. Tamén se crearán sinerxias con outros programas, como Galicreques, que se presentou onte, ou Cine Europa. A maior parte das actividades realizaránse en horario escolar, aínda que tamén haberá actuacións na tarde dos venres. O programa verase completado co ciclo infantil e familiar, que ofrecerá unha oferta de lecer para todos os públicos nas fins de semana. Os colexios xa poden inscribirse nas distintas actividades que poderán consultar a través da web. O alcalde recibiu hoxe no Pazo de Raxoi a Olga Rostropovich no marco do 3º Festival Internacional Peregrinos Musicais. A filla do mestre Rostropovich é a convidada de honra deste certame que se celebra do 22 ao 27 de setembro. O festival está promovido pola Asociación Peregrinos Musicais co apoio do Concello de Santiago e da Consellería de Cultura. Olga Rostropovich está en Santiago para presentar o Centro de Ópera que leva o nome da súa nai, Galina Visneskaya. Os seus solistas serán protagonistas da Gala Lírica que terá lugar o xoves 26 no Teatro Principal. A artista mostraba a súa satisfacción por estar en Santiago, unha cidade da que dixo seus pais estaban enamorados. Que una vez su padre, Mstislav Rostropovich, al ser vuelto de escuela, volver de Santiago, dijeron que, bueno, Olga, tienes que ir andando allá. Bueno, yo todavía dice que no hice este peregrinaje, pero es un gran placer estar aquí. O Museo da Casa da Troia, que pecha agora a súa temporada de verán, acolleu hoxe a presentación da edición inglesa da novela de Pérez Lujín. O acto contou ca presenza do secretario da Real Academia Española e ex-reitor da USC, Darío Villanueva. The House of Troy é a reedición en inglés de La Casa de la Troya, a novela que levou a vida dos estudantes compostelans de finais do século XIX máis aló das nosas fronteiras. A presentación da obra correu a cargo do ex-reitor da USC, secretario da Real Academia Española, Darío Villanueva, que recoñecía manter unha relación ambivalente ca novela de Pérez Lujín. Segundo di, a obra transmite unha imaxe frívola do que era a universidade naquela época. Non entanto, di o académico, Santiago e a universidade debenlle moito a novela
Compostela, igual que a Casa da Troya, lle debe moito a cidade. Santiago de Compostela, la ciudad, y singularmente su universidad, debe una parte significativa de su fama hoy en día precisamente a lo que representó la Casa de la Troya, tanto como novela como película, y también hay una versión teatral de Linares Rivas que yo creo que no se ha vuelto a representar, pero que se estrenó, si no recuerdo mal, en el año 1919. Pero también le quiero dar la vuelta al argumento, y creo que gran parte del éxito de la Casa de la Troya reside en su ambientación compostelana, es decir, que la fama de Compostela aupó la fama de la novela, y la fama de la novela contribuyó al crecimiento de la fama de la ciudad, pero especialmente de su universidad. O presidente da Fundación salientaba o traballo do colectivo por dar a coñecer a obra que se fai patente con esta nova reedición en inglés. Benigno Amor quixo con esta presentación pechar a temporada de verán da casa, que dixo aprobou con nota, e que nos tres meses estivais e nos 10 días da Semana Santa cadou 2.000 visitantes. Por certo que a rolda de prensa de presentación da obra rematou de xeito algo abrupto despois de que un dos participantes puxeran entredito a exposición de Villanueva e o académico decidira abandonar a sala. E achegamos de seguido algunhas propostas para que enchan o seu tempo de lecer, téñenas na nosa axenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo para os vindeiros días. Contánolo dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia continuará mañana o límite do radio de acción dunha borrasca situada no Atlántico, e iso fará que aumenten as nubes, sobre todo no oeste, e que caian algunhas chuvias febles de xeito intermitente. As temperaturas non cambiarán salvo lixeiros descensos das máximas na franxa atlántica. Nos xoves os ceos estarán parcialmente anubrados, con chuvascos máis probables pola tarde na metade leste. As temperaturas subirán e os ventos soprarán frouxos do sur. Para o venres agárdanse ceos anubrados e chuvias intermitentes máis intensas pola mañá no oeste. As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas baixarán. Os ventos soprarán do sur moderados. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chuvascos, os ventos serán frouxos do sur e as temperaturas baixarán. A máxima quedará en 21 graus e a mínima será de 17. Para os xoves agárdanse ceos anubrados e ventos frouxos que serán do sur pola mañá e do suroeste pola tarde. As temperaturas subirán, a máxima será de 26 graus e a mínima de 16. No venres os ceos estarán cubertos con chuvias durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do sur e as temperaturas volverán baixar. A máxima será de 23 graus e a mínima quedará en 17. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois que a información do tempo rematan as novas, non se movan, que regresamos nun minuto co preguntoiro hoxe, caboceira do Goberno, con María Pardo.